Co obxectivo de tecer redes entre os emprendedores instalados no coworking da Pobra e o resto de empresas do municipio, o Concello porá en marcha un servizo de digitalización impartido pola cooperativa Cracia. A empresa ofrecerá de balde ata un total de 60 servizos en contraprestación polo uso das instalacións do coworking. As persoas que están no coworking non pagan nada por estar neste espazo, entón teñen que prestar unha serie de contraprestacións de maneira gratuita ao Concello. Dende a Concellaría de Promoción Económica decidimos que desta vez pois a contraprestación fora para as empresas, para pequenas empresas do noso Concello, comercios, bares, restaurantes, inmobiliarias, pequenas empresas. Por o momento xa hai 9 empresas inscritas, pero o obxectivo do Concello é incrementar ese número, polo que o próximo día 24 desenvolveránse 2 xuntanzas informativas para dar a coñecer os servizos dispoñibles. Servizos que pasan dende auditorías webs, onde se analizará o seu tráfico e mellorará a súa posición en Google. Despois, redes sociais, onde melloraremos o seu posicionamento tanto en Instagram como en Facebook, así como a calidade do seu feed, a calidade da súa comunidade e das publicacións que farán chegar a máis xente da redonda. Despois pasaremos por a publicidade, onde faremos campañas de publicidade online en redes sociais e en buscadores como Google. E por último, daremos un toque máis profesional, un toque máis artístico con esas fotos, eses vídeos para as empresas que mellorarán a súa produción audiovisual e así terán unha imaxe máis profesional. Cada unha das empresas inscritas poderán solicitar un servizo. Non vai dirixido únicamente a aquelas que aínda non teñan presenza digital, senón tamén ás que xa están inmersas no proceso e precisen asesoramento.